Primeiro de todo, pois un pouco facer o contexto de por que nos parece especial, nos pareceu especialmente interesante convidarose a Carlos, non? Como sabemos todos, fai aproximadamente un ano, pois a inmolación de o compañeiro Musashi en Túnez foi o inicio pois de todo un momento de indignación, de digamos de demandas sociais a nivel global, non? Que despois se trasladou a Europa e agora incluso pois trasladouse a Norteamérica, outras partes do planeta, non? E no Estado español, pois agora mesmo fai 6 meses aproximadamente, un pouco máis, que empezou o movemento 15M, non? E, bueno, neste sentido, un pouco nese contexto do que foi o 15M no Estado español, concretamente no país e na cidade da Coruña, pois si nos parecía que houve un relativo déficit no que é, pois, un pouco a capacidade de artellar redes entre o que eran os movimentos sociais máis ou menos organizados xa na cidade e todas as novas xentes e colectivos que apareceron ao fío deste movemento 15M. Non? Nos parecía que, nese sentido, pois, comezar unha serie de palestras, que esta é a primeira e haberá unha serie de las máis que vos iremos comunicando, pois nos parecía especialmente a caída para empezar a preguntarnos fundamentalmente tres cuestións. Non? O primeiro, como podemos artellar as alianzas entre pois, a xente que empezou a movilizarse ou que de alguna forma saiu ás plazas, saiu ás rúas a partir do momento 15M e os movimentos sociais que, bueno, o que dan xa en chamar os antigos ou non bellos movimentos sociais. Por outra parte, un pouco como podemos tamén, digamos que pensar unha senda tamén de movilizacións ou de propostas de accións de rúa tendo en conta, pois, digamos, o novo escenario político que vivimos na altura da cidade e finalmente tamén, pois máis alá das demandas que fagamos ás institucións, aos poderes políticos, que tipo de espacios tamén podemos empezar a discutir e a pensar autónomos de lo que é o poder institucional para satisfacer todas esas demandas, non? Especialmente, bueno, no horizonte que se abre a partir do 20 de novembro e tendo en conta, pois, momentos como pode ser xa a data que acaba de lanzar, se non me equivoco, Democracia Real Ya, Occupy Wall Street e outros movimentos, a data do 14 de maio, pois, por exemplo, non? 12 de maio, perdón. E bueno, e nada, sin máis, sí que, bueno, dicir de Carlos, pois, calquera cuestión, creo que é conhecido por todos e por todas, pero sí nos parece, pois, significativo, non? Que un académico que non produce teoría dende fora, sino que produce teoría dende a práctica, dende dentro dos movimentos sociais, e isto é o que nos parece, bueno, especialmente salientável dele, non? E nada máis, despois da palestra, pois, haberá un espacio para o debate e incluso tamén, pois, si queredes, comentamos un pouco unha senda de propostas de palestras e de encontros que temos para proponer. Moitas grazas, Tone, boas noite a todos e a todas. Eu vou tentar trasladaros a miña visión relativa ao que é o movimento do 15 de maio. Sempre que fago isto, sempre que asumo esta tarefa, procuro chamar a atención antes sobre tres problemas que me acosan. Primeiro deles, eu non represento a ninguén. En realidade, teño problemas graves para representarme a min mesmo. Nesas condicións, o que ides escoitar é unha versión persoal no que atinxe a natureza do movemento do 15M. Segunda, o meu coñecemento no que se refere a grandes cuestións que rodean o movemento é limitado, de tal maneira que veredes axiña que a miña capacidade para responder a determinadas preguntas é tamén limitada. Terceira e derradeira, ese coñecemento de existir cínxese ao acontecido na cidade de Madrid. De verdade que teño algún coñecemento das manifestacións galega e catalana do movemento e é verdade tamén que mantiven moitas conversas informais con activistas que traballan noutros lugares. Mas, en calquera caso, non podo presumir de ter unha información de primeira man no que se refere ás moi diferentes manifestacións dun movemento extremadamente plural como é o do 15 de maio. Feitas estas observacións preliminares, entro agora sí en materia. Primeira cuestión que quero abordar. Por que, desde o meu ponto de vista,
o movemento do 15 de maio tivo un éxito inesperado, aí onde fracasaron moitas iniciativas aparentemente similares que se desenvolveron no pasado. Supoño que a única maneira razoable de responder a esta pregunta consiste en lembrar que na pasada primavera se fixeron valer de maneira simultánea varios elementos diferentes. O primeiro deses elementos foi a capacidade organizativa, o traballo, o uso inteligente das posibilidades que achegan as redes sociais e determinadas decisións tácticas alentadas polas persoas que convocaran as manifestacións do 15 de maio e que organizaran as acampadas posteriores. Neste caso, estou obrigado a salientar unha desas decisións, a de alentar un movemento onde as siglas sobraban. Nese movemento podían estar, claro que sí, xentes vencelladas cos movimentos sociais, cos partidos e cos sindicatos, mas non era o momento de demostrar esas militancias, sino de procurar un espazo común porque os problemas eran suficientemente importantes. Un segundo elemento foi, como non, a crise xeral que arrastramos. E que ten, se así o queremos, dous alicerces principais: o descrédito da clase política, a palabra corrupción, a groma en todos os beizos, e a percepción de que esa clase política está moito máis preocupada por atender as exixencias que chegan dos poderes financeiros que por respeitar os dereitos dos cidadáns comuns. Un terceiro elemento interesante que se fixo valer na primavera foi a concreción do anterior nun ámbito preciso: as universidades. Na forma dun duplo proceso de privatización e de mercantilización, ao que se sumou a activa caotización que se desprende do proceso de Bolonia. Moitas das persoas que estaban nas acampadas de maio e de xuño eran universitarias, ou no seu caso, xentes que abandonaran a universidade pouco tempo antes. O cuarto elemento interesante foi a pegada material e simbólica da revolta árabe. O retrato que os nosos medios de incomunicación fixeron da revolta árabe salientaba a idea de que era posible que a xente saíse á rúa e terminase por derrubar gobernos aparentemente moi sólidos. Era inevitável que semellante idea exercese algún tipo de influencia sobre as nosas percepcións. Un quinto elemento interesante remete a outra das opcións tácticas desenvolvidas na primavera: a decisión de convocar aquelas manifestacións no ecuador dunha campaña electoral singularmente triste. Lembraredes que até o 15 de maio a discusión principal que rodeaba esa campaña era relativa á legalización das listas electorais de Bildu. A irrupción do movemento do 15 de maio deulle uns azos completamente diferentes a aquel escenario. Menciono un sexto factor, importantísimo e a miúdo esquecido: o traballo de anos, de decenios, dos movimentos sociais críticos. A miña tese é que o movemento do 15 de maio é literalmente inexplicável sen ese traballo previo. Non vou entendido de que ese traballo por sí só non explica convincentemente a natureza do movemento. Menciono un séptimo e derradeiro factor: o propio éxito das mobilizacións iniciais. Estou a enunciar unha obviedade: cando unha iniciativa ten un éxito inesperado, remata por atrair a moitas máis xentes das que os prognósticos iniciais aconsellaban concluir. Segunda observación que quero facervos: desde hai 7 meses poño o acento en salientar a idea de que, en inicio, o movemento do 15 de maio mostrou dúas almas diferentes. Permitídeme que xustifique que significa isto de "en inicio". É verdade que o trasvase do movemento na forma das asembleas de bairro ten debuxado un horizonte máis complexo. Será verdade, probablemente, no futuro, que a expansión do movemento até chegar ao mundo do traballo debuxe un panorama aínda máis complexo. Mas ten sentido que reflexionemos un momento sobre a natureza inicial
decisiva para comprender moitas cousas do movemento do 15 de maio. Cal foi a primeira desas almas? A configurada polo que hai un momento chamei os movimentos sociais críticos. Estou pensando no caso de Madrid, as circunstancias creo que son moi similares noutras cidades, nos activistas, nas activistas dos centros sociais ocupados, dos centros sociais autoxestionados, do pacifismo, ecoloxismo e o feminismo que non se integraran nas redes do poder, nos movimentos de solidaridade dos que podemos dicer outro tanto, ou, en fin, o sindicalismo alternativo e resistente, no caso de Madrid, de natureza maioritariamente anarco-sindicalista. Se eu teño que utilizar un adxectivo que creo retrata a condición destas xentes, o que me ven aos beizos é o adxectivo libertarios. Subliño, non é neste caso un adxectivo ideolóxico. Estou a refugar o máis ideolóxico adxectivo anarquistas. Estou a pensar en xentes que creen, que apostan pola democracia de base, pola asemblea e pola autoxestión, e que rexeitan orgullosamente os liderazgos, as figuras persoais. Cal é a segunda das almas? A segunda das almas vese configurada polo que o discurso mediático describe como os xovens, os mozos, os rapaces indignados. Debo confesarvos que non gosto moito deste termo. Por qué? Porque parece que é limitador. Parece subliñar a idea de que esa xente está simplemente indignada, cando están indignadas, mas están algo máis que indignadas. Estou a falar de persoas comúnmente novas que en moitos casos se mobilizaran por vez primeira na súa vida na primavera pasada, que en moitos casos experimentaron o desenvolvemento de toda a súa vida consciente nun escenario de crise, e que a miúdo, non sempre, transmiten un discurso de carácter meritocrático. En que estou pensando cando falo dun discurso meritocrático? Nunha leria que escoitamos moitas veces. Eu que fixen dúas carreiras, que fixen un máster nos Estados Unidos, debo aturar un traballo no que gaño 450 euros mensais. Ollo, non estou a negar que este é un problema real. Interésame salientar agora que é unha perspectiva moi diferente da que agroma nos activistas dos movimentos sociais críticos. Desde o meu punto de vista, na maioría dos lugares, estas dúas almas vivificáronse mutuamente. Isto non quer dizer que faltasen os problemas. Se teño que retratar simbólicamente a natureza deses problemas, lembrarei algo que aconteceu na acampada de Madrid na primeira semana. Foi desenvolvido un cartaz que rezaba a revolución será feminista ou non será. E unha parte dos acampados decidiu que tiña direito a retirar semellante cartaz. É verdade que no mañá seguinte a Asamblea Soberana refugou semellante actitude, mas estamos na obrigación de preguntarnos que é o que conduce a determinadas xentes a chegar á conclusión de que teñen direito a arrancar un cartaz de esa natureza. Permitídeme neste caso a ironía. Con toda certeza, o que preocupaba non era o substantivo revolución, senón o adxectivo feminista. Semella que entendían que o adxectivo feminista remetía a un discurso divisorio, segregador e pouco afortunado. Con toda evidencia, non podía ser ista a perspectiva dos movimentos sociais críticos. É verdade que, aínda que estas dúas almas se vivificaran mutuamente, achegando elementos saudáveis a unha sobre a outra, mesmo agora é fácil identificar dous proxectos de fundo que son diferentes. A maioría dos xovens indignados aposta por un proxecto que se basea na idea de que compre artellar propostas que esperan sexan atendidas polos nosos gobernantes. Non este o horizonte mental dos activistas dos movimentos sociais críticos que desde hai moito tempo recean dos nosos gobernantes e que apostan con claridade por criar espacios de autonomía nos que apliquemos regras de xogo diferentes das hoxe imperantes. Terceira observación que quero facer.
Non existe un programa do movemento do 15 de maio. E creo que na data de hoxe isto non é un problema particularmente grave. Hai xente que ten moita presa por facer cousas que outras instancias demoraron moitísimos decenios en desenvolver. Ainda que non existe un programa, creo que ten sentido mergullar en tres realidades, en tres apostas programáticas diferentes que son fáciles de apreciar por detrás do movemento. A primeira, o que propón é un conxunto de demandas de cariz político. Reclama, por exemplo, unha reforma da lei electoral, apunta á necesidade de vivificar o principio de división de poderes, subliña as abrallantes distancias existentes a miúdo entre os dirixentes políticos e a cidadanía. A segunda das posicións, sen rexeitar todo o anterior, agrega un conxunto de propostas de cariz económico e social. Rexeita, por exemplo, o chamado pensionazo que asinaran infelizmente os sindicatos mayoritarios en xaneiro pasado. Propón medidas que contrarresten as agresións que está a padecer o principio da negociación colectiva ou coloca sobre a mesa, propoño un exemplo entre outros moitos, a necesidade de crear unha taxa que grave as transaccións de cariz especulativo. A terceira perspectiva programática bebe das posicións dos movimentos sociais críticos, asume unha contestación radical do capitalismo como un todo e incorpora a miúdo moitas das perspectivas que xorden do ecoloxismo e do feminismo radicais. A tese forte que vou defender asinala que na maioría dos lugares os xóvenes indignados no momento inicial asumiron posicións vencelladas co primeiro estadio programático, mas que co paso do tempo, na maioría dos casos, foran derivando cara ao terceiro estadio programático. Digo dunha maneira diferente, botando man dunha categoría que creo que utilizada de maneira prudente ten certa utilidade. Esa categorización distingue dunha banda entre unha proposta cidadanista e doutra banda unha proposta anticapitalista. Que neste ámbito o cidadanismo é un movemento que o que propón é unha demanda precisa que espera sexa atendida polos nosos gobernantes. É máis sinxelo explicar en trocas que é unha proposta anticapitalista. A miña tese é que a maioría deses xóvenes indignados no momento inicial asumiran unha posición meramente cidadanista, mas foran transitando cara a posicións orgullosamente anticapitalistas. Foran abandonando a contestación da epiderme que supuñan a corrupción ou a precariedade para contestar o miolo do sistema capitalista que padecemos. Cuarta observación que quero facermos. Por que o movemento do 15 de maio ten provocado tanta atención, tantos debates e, no seu caso, tanto medo entre os circuitos de poder? Nada máis sinxelo que responder a esta pregunta. Porque é a primeira iniciativa que coñecemos en moitísimo tempo que xorde nun grau ou noutro dos movimentos sociais críticos e que recebe, porén, un apoio franco dunha parte significativa da cidadanía. Debo lembrarvos que os inquéritos desenvolvidos antes do verán identificaban apoios populares situados entre os 60% e os 75% da poboación. É verdade que despois do verán as cifras non son tan espectaculares, mas en calquera caso están sempre por riba do 50%. Hai varias semanas o xornal El País difundiu o resultado de outro estudo que concluía que mesmo o 54% dos votantes do Partido Popular consideraban que era preciso que existise un movemento como o do 15 de maio. 8,5 millóns de persoas participaron, en fin, en iniciativas promovidas polo movemento. Isto que veño de contarvos
deben unha explicación convincente dos acosos que o movemento está a padecer. Se teño que retratalos pedagóxicamente, identificarei tres. O primeiro deles chega da man dos tertulianos da caverna mediática. Sabedes que César Vidal, o día 17 de maio, afirmou que a acampada de sol, o cotarro de sol, creo que dixo, estaba dirixido por etarras especializados en guerrilla urbana. O mínimo que un pode afirmar é que estas xentes perderan de maneira dramática os sensores de perigo e viven nun mundo artificial que debería preocuparles. Hai tempo dixen que as tertulias de radio e de televisión, todas as tertulias debían emitirse codificadas para que os nosos cativos non padecesen a súa influencia, mas debo confesar que co paso do tempo cheguei a unha conclusión diferente. Son claramente preferíveis aos mellores programas de humor das nosas televisións e das nosas radios. O segundo acoso é moito máis importante porque é moito menos evidente. Chega da man dos medios de comunicación progresistas. El País e Público, a Cadena Ser e a Sexta, a Televisión Pública Estatal até agora. A estrategia fundamental destes medios de comunicación consiste en salientar que o movemento do 15 de maio é un movemento excelsamente moderado. E en esquecer esa deriva anticapitalista que mencionei hai un momento. O que retratan comúnmente é un movemento de rapaces novos que teñen moitas razóns para protestar ante un escenario que non é precisamente saudável e que se contentarían simplesmente con emitir esa protesta. Debo mencionar un terceiro acoso que ten que ver unha palabra decisiva, a palabra violencia. A única violencia que coñecimos ao abeiro do movemento do 15 de maio foi a desenvolvida polos corpos de seguranza do Estado. Creo que as imaxes impactantes daqueles supostos activistas antisistema nos arredores do Parlamento catalán no mes de xuño dan conta de maneira cabal do problema que temos por diante. Debo subliñar, en calquera caso, que o noso coñecemento sobre estas cousas é xa bello, ten moito que ver con moitas das manifestacións antiglobalización. Os medios de comunicación estaban moi preocupados pola idea de que se lanzaban pedras contra as montras dun corte inglés e esquecían a violencia cotidiana que caracteriza os sistemas que padecemos. A violencia de tantos empresarios sobre os seus traballadores, de moitos homens sobre as súas mulleres, da policía sobre os sen papéis, a violencia que todas e todas desenvolvemos contra o medio natural, a violencia que asume a forma, en fin, de xenuínas guerras de rapina encaminhadas a absorber os recursos dos países pobres. Quinta observación que quero facervos. No pasado mes de xuño, na maioría dos lugares, o movemento do 15 de maio decidiu pechar as acampadas. Creo que era unha decisión intelixente, porque existía un risco evidente de que as acampadas apodrecesen e se elevasen o movemento como un todo. Debo lembrarvos que semellante decisión foi acompañada por outra, a de redesenvolver o movemento na forma de asembleas de bairro. De novo, creo que era unha decisión intelixente. Por que neste caso? Porque reducía dunha banda o risco de burocratización interna e doutra reducía tamén a posibilidade de absorción do movemento desde imaginábeis instancias externas. Se teño que trazar un balanzo do que entendo eu que é hoxe o movemento do 15 de maio, cales serían os elementos principais dese balanzo? Primeiro, non estamos en condicións de avaliar cal vai ser o grau de represión que o movemento vai padecer nos meses próximos. Si temos, porén, a experiencia do que ten acontecido desde o mes de maio. No pasado, a violencia desenvolvida contra os movementos sociais críticos provocaba, as máis das veces, medo e retirada. Non foi isto
o que, por fortuna, aconteceu co movemento do 15 de maio. A violencia desenvolvida contra o movemento tivo o efeito principal de darlle azos. Moitas veces me preguntei se teríamos ese movemento se na mañan do día 16 de maio a policía non tivese expulsado aos poucos acampados que estaban na Porta do Sol de Madrid. Fixen a mesma pregunta uns días despois, cando a Xunta Electoral Central decidiu prohibir acampadas e manifestacións na xornada de reflexión e na propia xornada de voto. Creo que a represión exercida sobre o movemento veulle ben a este. Non estou en condicións de trasladar este pronóstico cara ao futuro, mas creo que os antecedentes, como pouco, son positivos e estimulantes. Segundo elemento do balance. Antes, subliñei que na primavera, nas acampadas, había moitos universitarios e moitas xentes que deixaran a universidade pouco tempo antes. Agora teño que salientar en paralelo que, falando en propiedade, as universidades non se movilizaran. Por que? Era a peor etapa do ano, a etapa dos exames. As cousas mudaran este outono e creo que na maioría das universidades hai manifestacións do movemento do 15 de maio. Na miña Autónoma de Madrid, a Asemblea Fundacional foi, nos días finais do mes de setembro, acolleu a máis de 300 persoas e creo que hai unha dinámica saudável de combate, que lleven ben o movimento. Hai outro ámbito próximo no que os resultados en trocas non foron tan estimulantes. Os adolescentes seguen a faltar no movimento do 15 de maio. Se lembrades os vosos recordos das acampadas da primavera, conviredes comigo en que adolescentes non había. Había xentes de 18 anos para arriba. É verdade que os recortes que se están a verificar no ensino secundario están a ter certo efeito de estímulo de mobilización dos adolescentes sen que as cousas estean, ao menos no caso de Madrid, a funcionar en plenitud. Terceiro elemento do balance. Unha carencia evidente do movemento é a súa falta de presenza no mundo laboral. Matizo esta afirmación. Claro que no movemento hai traballadores asalariados, mas parece como se fosen militantes do movemento no fin de semana. E que no seu traballo cotidiano abandonasen a perspectiva de contestación que carreta a actividade do movemento. Sabedes que, en relación con isto, un elemento de discusión central é a perspectiva de convocatoria dunha folga, dunha greve xeral. Esa perspectiva provoca divisións internas dentro do movemento. Hai xentes que están a favor e xentes que están en contra. E entre aqueles que están a favor, de novo hai divisións. Entre os que pensan que esa folga xeral debe ser convocada en exclusiva polo movemento, e quen pensan que o movemento debe facelo en colaboración co que antes chamei o sindicalismo alternativo e resistente. Eu creo que é urxente a convocatoria desa forma xeral e teño a impresión de que as cousas están a demorar de maneira injustificada. A miña impresión é que a convocatoria desa folga xeral ten un carácter fundamentalmente simbólico. Os rexistros anteriores das folgas xerais convocadas polos sindicatos maioritarios son tan patéticos que dificilmente poderíamos ficar moi por detrás. Sería, aínda por riba, unha convocatoria que emprazaría a tomar decisións urxentes aos leitores críticos que aínda operan dentro dos sindicatos maioritarios. Estou a pensar, por demais, nunha folga xeral na que participarían, por lógica, moitas xentes novas que interromperían a actividade productiva, aínda que non fosen traballadores asalariados. E estou a pensar, por deixar as cousas aí, nunha folga que debería ser, claro que sí, de producción, mas tamén de consumo, conforme ás querencias claramente maioritarias no movemento. Cuarta cuestión importante. Outra carencia visible do movemento do 15 de maio é a súa escasísima presenza no mundo rural. Non nos engañemos. O movemento é un movemento cultural e socialmente urbano.
A miña experiencia no que atinxe a isto é, creo, interesante. Nos últimos meses estive en tres vilas pequenas. En Toro, en Zamora, en Baeza, en Jaén, en Caspe, en Zaragoza, falando do movemento do 15 de maio. En os tres lugares encontrei a mesma realidade. Había activistas do movemento, mas rechamantemente decidiran participar nas asembleas das capitais de provincias respectivas, abandonando a tarefa de construir o movemento nos seus lugares de orixe ou de residencia, nos que o movemento creo que é singularmente necesario. Cando nos encontramos con manifestacións do movemento do 15 de maio no mundo rural, normalmente se trata de urbanitas que se trasladaran a vivir ao mundo rural. Creo que as carencias correspondentes reclaman de respostas urxentes. Quinta cuestión importante. O movemento corre un risco grave de asumir posicións aberrantemente curtopracistas. Que estuvo a pensar? É lógico que cando o goberno español e o principal partido da oposición pactan unha reforma impresentable por vía de urxencia da Constitución, o movemento responda chamando a atención sobre a existencia de horizontes moi diferentes. É inevitável, razoável e lógico iso. Mas o movemento non debe perder en todas as súas iniciativas tres grandes deberes. O primeiro, a situación das mulleres. Non podemos esquecer que o 70% dos pobres existentes no planeta son mulleres. É unha porcentaxe rechamante. Non estou a falar dun 52% de mulleres pobres frente a un 48% de homens. Estou a falar dun 70 frente a un 30. Esquecer esta realidade é gravísimo. Segundo, os direitos das xeracións vindouras. E con eles, os direitos das demais especies que nos acompañan no planeta Terra. Non vai a ser que resolvamos os nosos problemas de hoxe a custa de trazar panoramas tétricos para aqueles que están por vir. Terceira e derradeira, como non, os dereitos dos habitantes dos países do sur. Non vai a ser que reconstruamos os nosos maravillosos estados do benestar a custa de ratificar atávicas relacións de exclusión e de explotación. Se o movemento non é capaz, en todas as súas iniciativas, de colocar nun lugar central estas tres perspectivas, moito me temo que a súa condición aparentemente innovadora do momento inicial comezará a esvaerse. Sétimo elemento, ou sexto, do balance. A experiencia asinala que moitos dos movimentos sociais críticos desapareceran ou esvaeceran de resultas dun dado preciso. Unha parte das demandas que formulan foran aceitadas polos gobernantes dos países respectivos. Permitídeme, neste caso de novo a ironía, nós non corremos este risco. Imos asistir, antes ben, a un visible endurecemento das políticas oficiais, que por lógica debe dar riazos a un movemento como o do 15 de maio. Debe facer que a presenza dun movemento desa natureza sexa aínda máis necesaria do que o que foi durante os últimos meses. Séptimo elemento e penúltimo dese balance. Debemos estar atentos a eventuais abrazos do urso, do oso. En que estou a pensar? O Partido Socialista, non sei se sabedes, que está agora na oposición. Existe un risco evidente de que decida, de maneira orgánica ou a súa militancia de forma espontánea, que o movemento do 15 de maio é un ariete interesante para facer frente ao Partido Popular. Isto é unha decisión respectable como calquera outra, mas tería por lógica un efeito de reducción da radicalidade ideolóxica do noso movemento. Por iso, cumpre estar cos ollos moi abertos aos riscos que se derivan de operacións desta natureza. Menciono un oitavo e derradeiro elemento de consideración. Xa sei que o que digo a continuación é un argumento moi amplo e que merecería moitos matices. Temos que prestarlle atención
a dous procesos importantísimos e moi singulares. O primeiro ten moito que ver coa natureza do movemento do 15 de maio. No miolo dese movemento está unha reacción protagonizada por integrantes das clases medias en activo proceso de desclasamento, de perda de moitos dos trazos que deran sentido á súa ubicación nas clases medias. Estou a falar dun proceso que se cadra vai marcar de maneira moi poderosa o próximo decenio. Se as clases medias eran a xoia da corona dos estados do benestar, estamos a asistir á súa eventual desaparición. Esta reacción inicial das clases medias desclasadas ten exhibido un sorprendente cariz radical. Cal é o segundo proceso interesante? O que está a acontecer coa maioría dos nosos traballadores asalariados, que prefiren guardar silencio, que ollan as cousas con atención, probablemente simpatizan espontaneamente con moitas das demandas do movemento, mas prefiren non sumarse. A principal concreción orgánica deste segundo proceso é a actitude hipersumisa dos dous sindicatos mayoritarios, que non parecen alimentar ningún horizonte de protesta objetiva. Estamos na obrigación, como tarefa principal, de sumar a radicalidade que nace das iniciativas dos integrantes das clases medias desclasadas cos segmentos do movemento obreiro que aínda hoxe manteñen enarbolada a bandeira da contestación. Creo que esa é a nosa tarefa principal. Sexta e última das miñas observacións. Se alguén me preguntase que é o que entendo vai acontecer co movemento do 15 de maio, limitaríame a responder propondo 4 horizontes diferentes. Creo que o primeiro, que o movemento desapareza. Esta posibilidade está aí. Teño a impresión de que non é o máis probable. En parte porque o escenario xeral reclama con maior urxencia a existencia de iniciativas desta natureza, en parte porque a maioría dos activistas e das activistas do movemento queren ratificar a presenza deste último. Segundo horizonte posible, que o movemento sexa absorbido por instancias externas ou, no seu caso, que experimente agudas divisións internas. A primeira das posibilidades parece pouco realista. Entre outras razóns, por unha, non está claro cal debería de ser esa instancia externa que absorbería o movemento. Parece que as capacidades de convocatoria, as forzas, mudaran espectacularmente no decurso do último ano. En que estou a pensar? No mes de setembro, Comisións Obreras e a UGT convocaran en Madrid unha manifestación en protesta pola reforma da Constitución e reunirán a entre 3.000 e 4.000 persoas. O 15 de outubro, en Madrid, o movemento do 15 de maio conseguiu sacar a rúa a máis de 200.000 persoas. O outro horizonte que mencionei, o das divisións internas, merece maior atención. Mesmo así, a miña interpretación é que algo que aconteceu nos últimos meses nos sitúa ante a perspectiva de que esas divisións son pouco probables. Refírome á aparición de partidos que decían representar ao movemento do 15 de maio e que provocaban inmediatamente unha vontade expresa de rexeitar a súa condición. Creo que a maioría dos activistas e das activistas do movemento entenden que creceu unha flor preciosa e que é preciso mantela facendo todos os esforzos que sexan convenientes. Terceiro dos horizontes, que o movemento se traduza nun incremento xeral non particularmente espectacular das iniciativas de contestación e de desobediencia civil. Desde o meu punto de vista, esta sería a consecuencia inercial da condición presente do movemento do 15 de maio. Digo de outra maneira, se non facemos algo por darlle as cousas un impulso adicional,
encontrarémonos cun escenario desa natureza. Unha maior contestación social que a que se registraba os anos pasados, mais dificilmente eso conduciría a unha percepción de que as cousas están a mudar de maneira radical. Cuarto e derradeiro dos horizontes. O que a mí me gustaría é que o movemento do 15 de maio se convertese nunha iniciativa que en todas as ordes da vida propuxese o horizonte da asemblea e da autoxestión para contestar o capitalismo desde a perspectiva da loita antipatriarcal, do discurso antiproductivista e da solidariedade internacionalista. Xa sei que expresadas as cousas así soan un pouco radicais, mas eu teño a impresión, a convicción de que cada vez hai máis xente que concebe o movemento desde esta perspectiva. Que cada vez hai máis xente, por dicelo noutros termos, que considera que non podemos ficar na contestación dos elementos superficiais se non imos ao fundo das cuestións. Antes puxen de pasada dous exemplos de contestacións superficiais. O un é o da corrupción. A corrupción é un fenómeno moi grave e moi vistoso. Mas imaginemos, xa sei que é moito imaginar, que terminamos coa corrupción. A maioría dos problemas do sistema que padecemos seguirán sobre o terreno. O segundo exemplo é a precariedade. A precariedade marca, claro que sí, moitas das nosas percepcións cotidianas, mas de novo non é o fundo do problema. Imaginemos que desaparece a precariedade. Moitos dos elementos máis noxentos do capitalismo seguirán existindo. Vou terminando. Se alguén me preguntase cal foi a pegada que algo máis de 7 meses despois da súa fundación deixou o movemento do 15 de maio, atreveríame a identificar 3 elementos interesantes. Cal é o primeiro? A aparición, paseniño, dunha nova identidade. Ollo que crear novas identidades non é precisamente unha tarefa sinxela. Poño un exemplo do que quero dicer. O xornal El País deu conta, a principios de setembro, dunha asemblea de profesores de secundaria convocada polos 2 sindicatos mayoritarios en Madrid. E segundo o relato do xornalista de El País, moitos dos profesores que decidiran intervir nesa asamblea decidiran, en paralelo, a presentarse da seguinte maneira. Me llamo Pedro Pérez. Asamblea del 15M de la Guindalega. Mi nombre es María Fernández. Asamblea del 15M de la Latina. Creo que estas xentes entendían de maneira rápida e espontánea o que significaba esa identificación. Estaban a transmitir ás persoas que encabezaban esa asamblea unha mensaxe clara que decía: non somos como vos. Partimos dunha perspectiva distinta e dunha contestación do sistema afortunadamente moito máis radical do que a vosa. Segundo elemento interesante que está a agrupar. Hai moita xente que di: o movemento é unha cousa moi respetável, mas non provocou ninguna mudanza efectiva na sociedade na que vivemos. Admitirei que non provocou mudanzas singularmente rechamantes e sólidas, mas de aí a afirmar que non provocou ninguna mudanza, hai moito camiño que recorrer. Creo eu que a radicalidade e a prolongación no tempo de moitas das protestas dos profesores de secundaria sería difícil de explicar se por detrás non estivese o movemento do 15 de maio. Ollo, non é que o movemento organice esas protestas, e que lles outorga un escenario diferente onde as nosas posibilidades de ir máis longe claramente son maiores. Menciono outro dato no mesmo ámbito. Hai unhas semanas un colega catalán contoume que fixera un estudo sobre as demandas que plantexaba a patronal catalana antes do 15 de maio e as que comezou a propor sobre a mesa despois do 15 de maio. E segundo a súa interpretación, que parecía ben fundamentada, a patronal catalana decidira
que convinha reducir o peso das súas demandas, que se enfrentaba ante un risco inesperado que obrigaba a asumir fórmulas distintas das desenvolvidas no pasado. Identifico unha terceira e última pegada. O movemento ten provocado unha mudanza moi interesante na cabeza de moita xente, que ten hoxe a posibilidade de descubrir que ao seu alcance están moitas cousas que durante moito tempo pensou que eran inimaginables. De novo, propoño un exemplo do que quero dicer. No mes de xuño, chegou un correo electrónico que daba conta de algo que aconteceu nunha asamblea de bairro en Madrid. A asamblea do bairro de Carabanchel. A asamblea estaba reunida con as 80 persoas. E alguén avisou de que xunto a unha boca do metro había un coche e un carro da Policía Nacional. Iso quere dicer case sempre o mismo, que hai un control de 100 papéis. Os 80 integrantes da asamblea en bloco decidiran baixar ao metro. Arrodearon aos dous policías, sen dizer palabra, e os dous policías se decataron claro de que non estaban na mellor posición estratégica. Os sen papéis, comezou a camiñar devagar e acabou esvaéndose dentro do bloco dos 80 integrantes da asamblea, de tal maneira que os dous policías abandonaron o metro sen deter a ninguén. O que quero subliñar é que isto teria sido literalmente impensável o día 14 de maio. Un dos problemas que acosa un movimento é o pesimismo patolóxico de algunhas xentes. No caso de Madrid, unha das manifestacións dese pesimismo é case estatística. É verdade que en moitas das asembleas de bairro, na xuntanza inicial a finais do mes de maio, había 500 ou 600 persoas. E é verdade que hoxe esas mesmas asembleas de bairro acollen a 30, 40 ou 50 persoas. É un retroceso evidente, mas eu prefiro razoar en termos moi diferentes. Hoxe, en Madrid, temos 23 asambleas diferentes. Cada unha delas desenvolve un traballo visible, particularmente visible, por certo, para xentes que visitan Madrid cada dous ou tres meses, e que axiña identifican unha mudanza sustancial na forma de reivindicación, na presenza obxectiva de discursos contestatarios. Termino. Trouxen aquí algunhas copias do meu segundo libro sobre o movimento do 15 de maio. O primeiro dos libros pechábase con unha lembranza de algo que tive a oportunidade de coñecer o día 18 de maio na Porta do Sol de Madrid. Encontrei un amigo argentino que levaba en brazos a súa filla Tania, de 4 anos de idade. Eu pregunteille a Tania que pensaba do que estaba a ver, as tendas de campaña, as carpas, e o certo é que, como cumpría esperar, Tania non dixo nada. Mas o pai contoume algo que me pareceu interesante rescatar. Dixo, cando íamos camiñando cara á Porta do Sol, Tania me preguntou por que estaban aí na Porta do Sol, e eu respondiñe porque están moi enfadados con todo o que está pasando. O caso é que Tania deambulou 3 ou 4 minutos entre as tendas de campaña e as carpas, achegouse ao seu pai e díxolle: tú dices que están moi enfadados, pero a mí me parece que todos están moi contentos. Creo que era unha descripción moi veraz do que estaba acontecendo nesas horas na Porta do Sol de Madrid. Moitas gracias por ter escutado.